Dentro do conglomerado de televisións que conforman a empresa pública de radiodifusión alemá, a ARD, hai unha en concreto que se encarga de Eurovisión. Dende 1996 foi a Norddeutscher Rundfunk, a NDR, con sede en Hamburgo, responsable da segunda e última vitoria de Alemanha en Eurovisión, a de Helena no ano 2010. Unha vez que remate este festival de Basilea, tomará o relevo a Südwestern Rundfunk, a SWR, a televisión dos Länder de Baden-Württemberg e Renania-Palatinado, que ten a súa sede en Stuttgart. Para tratar de despedirse por todo o alto, e despois de anos e anos sendo o farolillo vermello de Eurovisión, os alemáns decidiron recorrer a Stefan Raab, unha estrela da televisión e polifacético showman que representou o país no ano 2000 e que tamén estivo involucrado nas candidaturas de 1998, 2004 e 2010, cando levou a batuta do proceso de selección do que saiu Lena Meyer-Landrut, que posteriormente gañaría Eurovisión. A NDR buscou este ano repetir esa fórmula de éxito co Chefsache ESC Wir sind für Deutschland, con dúas eliminatorias e unha semifinal que se emitiron pola canle privada RTL, onde traballa Stefan Raab, e a final emitida pola canle pública. Os gañadores foron dous irmáns, Attila e Tünde Bornemisza, que non teñen nada que ver co Thyssen, e que adoptaron como nome artístico o de Ábor e Tina. De orixe húngara, criáronse en Viena, onde o seu pai é violonchelista da Filarmónica. O tema co que concorreron e gañaron a preselección alemá é Boller, que se podería traducir por algo así como pop, e que estaría incluído en Bittersüß, o seu primeiro álbum de estudo no que se moven entre o hip hop e o electropop, os xéneros que actualmente dominan a música alemá. Boller bebe deses sons para contar o proceso de ruptura de Tina co seu mozo no verán de 2024. Vexo fragmentos de estrelas na miña pel, como a purpurina. Aprendín que o que non me mata faime máis fermosa. Aínda recibirías unha bala por min? Porque a túa arma agora está na miña man. O tema acadou o número 13 da lista oficial de singles alemá e ademais converteuse na canción máis viral en Spotify en Alemaña, Suíza e Austria, número 3 en Luxemburgo e número 1 global. Será ademais a primeira vez que Alemaña acuda ao festival na súa lingua dende 2007. Serán todos estes ingredientes suficientes para que Alemaña pase do bottom ao top da clasificación de Eurovisión? Boller, de Alexander Hauer, Attila Bornemisza e Tünde Bornemisza. Cantan Ábor e Tina. Alemaña.